forza, arrincarlle ata o máis encantador dos seus encantos. Quere despoxalo das súas pertenzas, da súa sabedoría, quere arrastralo ata a máis horrorosa das agonías, afundilo na penumbra, facelo desaparecer, asasinalo. A illa retorcíase de carraxe ao pensar que a culpa é do mesmo ser que lle enlama os fondos, que lle esquilma os peixes que nunca lle serán devoltos, que se desfai de sustancias velenosas deitándoas no mar. Despois de lle dar moitas voltas, a illa tomou unha decisión. Non precisaba para nada o ollo submarino, nin o que miraba cara dentro da ría, e moito menos o que o facía cara ao inhóspito océano. Así que decidiu quedar cega. Pero non se desfixo do cálido sorriso de area branca. Adicoullo ao mar, a ese valente, afoute mar que combate incansable contra o imperfecto e vaidoso ser humano. Aquí remata o conto escrito pola mesma rapaza que subiu ao balcón do concello hai xa 11 anos. O que daquela esta nena non sabía é que dentro das vaidades e imperfeccións do ser humano hai unha característica que 11 anos despois lle produciría verdadeiro noxo. E así é. Repúgname que haxa persoas que vayan máis ca outras. Repúgname que os incompetentes, mentiráns, corruptos e escuros nos traten aos xustos, solidarios, humanos e xenerosos non só como se valesemos menos, senón coa abxección de quen disfruta rindo coas súas perversións.